Bueno, en primeiro lugar, boas noites, benvidos á miña terra. Creo que é un grandísimo acerto descentralizar os premios Feroz. España é un país plurinacional, Galicia ten lingua propia, cultura propia, Euskadi, Cataluña tamén, e creo que a diversidade o que fai é mellorar tamén dende o cine e dende a cultura o noso país. Por lo tanto, benvido este novo país que ten que ver con linguas diferentes, con culturas diferentes, con producións artísticas diferentes, que falan en galego, en catalán, en euskera, que falan en castelán e que nos fan mellores. Creo que é unha honra para o noso país, Galicia neste caso, e mesmo tamén que o próximo vindeiro ano tamén se celebren aquí os premios Feroz. Quero sinalar tamén que nesa produción, como sinalaba o ministro, exitosa deste ano, Galicia ten moito que ver, Euskadi ten moito que ver e Cataluña ten moitísimo que ver. E sobre todo tamén a diversidade, non solamente o cine, senón que temos series que son extraordinarias. Por tanto, teño que dicirlle, primeiro, aos traballadores e traballadoras da cultura, máis de 723.000 persoas traballadoras da cultura, que en breves días rematamos por fin o Estatuto do Artista, mudamos radicalmente a relación laboral especial que rixe en España dende o ano 85, e tamén creo que é unha grandísima sorte, non, poder contar ou parabenizar as persoas que son nominadas, que están nominadas ao Premio de Honor, non, que tamén é unha maravilla, e por suposto tamén a que enseña finalmente premiado.